Benvidos a Tonio Cociña Galega. Hoxe preparamos unha receita exquisita. É unha saborosa crema de cenoira que imos acompañar unhas deliciosas vieiras á plancha. Comenzamos! Hoxe preparamos crema de cenoira con vieiras á plancha. Para facer tres racións necesitamos 3 cenoiras grandes, 2 patacas medianas, 2 cebolas pequenas, 200 ml de leite, outros 200 de auga e un chisco de sal grosso. E, por suposto, unhas vieiras. 9 vieiras que xa estemos limpiñas. Comenzamos coa crema. Poñamos a quentar unha tisola 2 colleradas de aceite de oliva virxe. E cando este quente, engadimos as patacas, as cenoiras e as cebolas que xa picamos en dados, do grosso dun centímetro aproximadamente. Damoslle unha voltiña para mesturar todo e engadimos un chisco de sal. E vai ao gusto. E agora cociñamos a lume medio uns 4 ou 5 minutos, remexendo de cando en vez. Xa levamos 4 minutiños e a cebola xa transparenta. Apagamos e retiramos. Agora nunha cazola poñemos a quentar a auga e o leite. Esperamos un segundo xa que se quente e engadimos o sofrito. E cociñamos a lume medio uns 6 ou 8 minutos, remexendo de cando en vez. Pasados uns 6 minutos xa teremos a mestura cociñada. Retiramos do lume e imos triturala. Collemos a mini pinner e trituramos ata obter unha crema homoxénea. Aquí xa está no punto. Agora retiramos e imos coas vieiras. Poñemos a quentar unha tisola con chorriño de aceite de oliva. En el imos saltear as vieiras, como un minuto, minuto e medio por cada lado. E cun chisquiño de sal en cada unha. Mollámonos aí un poquinho de aceite. E a cabo do minuto máis ou menos, damoslle a volta. Se miras que lle fai falta un poquinho máis, pois damoslle unha voltiña máis. Non pasa nada, pero sen pasarse. Bueno, xa se cociño por outro lado, así que retiramos. Que cheiriño bota isto. Buah. E agora toca servir. Imos aproveitar as cunchas da vieira. Están ben lavadiñas e secas. E o que facemos é repartir a crema polas 9 vieiras. Coñemos as vieiras, poñémolas en riba e a servir. Como arrecente. Isto hai que comelo así, quentiño. Fíxate que pintaza ten isto. A verdade é que tres por cabeza non chega moito, pero é un bom aperitivo. Non che parece? É un vicio. Esta crema de cenoira pode ser utilizada con outros ingredientes. Se miras o fácil que é de facer, anímate a probala. Isto está de vicio. E ata aquí o vídeo da crema de cenoira con vieiras. Se che gustou, convidote a darlle o dediño para arriba. E se queres máis vídeos de receitas en galego, só o tes que subscribirte e activa a campaniña. Unha aperta e vémonos no próximo vídeo. Un biquiño.